Señor Núñez Feijóo, hai tres anos vostede no seu discurso de investidura fixo moi poucas referencias ás políticas de igualdade e ninguna loita contra a violencia de xénero. Era o anticipo do programa de demolición das políticas de igualdade que nos tiña preparado. Asumiu formalmente as competencias, mas esta será a primeira vez que comparece no Parlamento para dar conta da situación das mulleres e do efecto regresivo das políticas que vostede impulsa. Porque, señor Núñez Feijóo, a súa as políticas significan un paso atrás para as mulleres e están incrementando as desigualdades. Hoxe hai case 140.000 galegas en paro, 23.000 máis que cando vostede chegou á Xunta de Galiza, porén, en tres anos foi incapaz de aprobar un plan de emprego femenino a pesar de que está obligado por lei. E mentre as condicións de vida das galegas empeoran, a vostede só lle preocupou alimentar unha rede de asociacións que cuestionan os dereitos das mulleres, aprobar leis de familia que non supoñen máis que adoutrinamento, errancia e ideoloxía conservadora e, como non, defender todos os retrocesos que está impulsando o Partido Popular. E fíxense, señorías, que lección de cinismo político. Vostede, que presume de liberal, logo nega as mulleres a liberdade individual a decidir sobre o seu corpo. Vostede, un día, din que apoyan as mulleres para exerceren a súa maternidade. Sin embargo, señor Feijóo, ao día seguinte defenden unha reforma laboral que vai dificultar precisamente iso porque ataca os dereitos de conciliación. Os ataques aos servizos públicos que protagoniza o seu goberno tamén constitúen un obstáculo para avanzar cara a igualdade real, porque sabe que son fundamentalmente as mulleres que encubren as carencias nos servizos públicos. E realmente temos que decirle, señor Feijóo, que vostede onte perdeu unha oportunidade de ouro para defender os servizos públicos e para defender tamén os intereses de Galiza. Vostede foi onte a Madrid simplemente a acatar as ordes do seu partido e anunciarnos que este ano os recortes van a ser aínda maiores. A pesar de que sabe vostede que por ese camiño o único que se vai a provocar é máis paro, máis crise e máis desigualdade. Hoxe temos outra constatación disto, outra mala noticia para Galiza. Acaba de publicarse os datos do índice de producción industrial. Galiza descende un 9,2%, só nos supera Madrid. A nivel de Estado, o descenso é do 2,4%. E isto pasa, señor Núñez Feijóo, porque as súas políticas fracasaron e porque os recortes, o único que están provocando, é que a crise se faga máis profunda, que continúe medrando o paro e tamén degradando os servizos públicos, que sabe que son un elemento clave para o benestar e tamén para a igualdade entre os homes e as mulleres. E nós, ante este panorama, señor Feijóo, preguntámoslle se considera que a súa acción de goberno ten contribuído en algo a mellorar a situación das mulleres deste país. Moitas gracias. Moitas gracias, señora presidenta. Señoría, agradezo ya esa pregunta sobre a igualdade das mulleres na véspera da celebración do Día Internacional da Muller, que precisamente a Xunta de Galicia vai a celebrar esta tarde, a que vostede está invitada e supoño que contaremos coa súa inestimable presenza. Señoría, é certo que conmemoramos dúas cousas con este Día Internacional. Primeiro, as conquistas acadadas, e segundo, todo o traballo que queda por facer. Traballo que queda por facer no eido laboral, no eido da representación real e efectiva da muller na sociedade e, por suposto, no eido da eliminación de todo tipo de violencia sobre as mulleres. Señoría, como vostede sabe, non solamente non facemos ninguna demolición das políticas de igualdad, senón que o Partido Popular foi e será un dos pioneiros das políticas de igualdade real das mulleres. Sí, señoría, foi o goberno do Partido Popular o que creou o primeiro organismo autonómico dedicado ás políticas de igualdade, 1991, Servicio Galego de Igualdade. Foi o goberno do Partido Popular o que aprobou os plans de igualdade e de oportunidades das mulleres galegas. Fixemos o primeiro, o segundo, o terceiro, o cuarto, o quinto, verdad, que fixeron vostedes, e agora faremos o sexto. Señoría, foi un goberno do Partido Popular o que aprobou o plan de acción contra a violencia de xénero, o primeiro de Galicia, no 2002. E foi un goberno do Partido Popular o que aprobou a primeira lei de igualdade de Galicia no ano 2004. Señoría, é verdad que hai algún avance na sociedade galega? Creo que sí.
o 57% das universitarias son galegas. O 46,5%, se asumimos un punto medio, ten presencia as mulleres no mercado laboral galego. Directoras e xerentes, nunca nunha legislatura autonómica houve tantos directivos mulleres na administración autonómica como nesta. O número de concelleiras en Galicia está aumentando, máis dun 6% o 36% xa mulleres. Por suposto, señoría, que é a primeira vez que neste Parlamento a maioría das deputadas son mulleres, e por eso creo que estamos avanzando. Por certo, a maioría do Grupo Parlamentario Popular son mulleres. Señoría, é verdad que o problema grave, un dos problemas graves, sin dúbida, é o paro. E é certo, señoría, en España o paro femenino é 4 puntos superior ao galego, o 23,3% en España e o 19% en Galicia. Pero vamos a seguir traballando. Por suposto, señoría, nos creemos no diálogo, no diálogo social. Se sei que vostedes nunca creen nos diálogos, e se sei que nunca participan nos diálogos sociais, non si. O colectivo prioritario das políticas de emprego pactadas co sindicato son as mulleres. As medidas para contra a desigualdade laboral están concretadas no diálogo social, e a conciliación da vida familiar é un dos objetivos deste goberno. Vaya rematando, señoría, presidente. Con noso goberno levamos en 3 anos de crisis un 39% máis de guarderías públicas. No ano 13 conquerimos 4.000 plazas máis de guarderías públicas que cando vostedes falaban de políticas de igualdad, pero non as practicaban. Remate, por favor. Señoría, seguiremos traballando, sin dúbida. Espero contar coa súa colaboración. Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Núñez Feijóo. A verdade é que as súas respostas son cada vez máis decepcionantes, vagas e, en todo caso, deixan en evidencia cales son as súas debilidades. Vostede non impulsou ningún plan de igualdade, vostede non impulsou ningún plan de emprego femenino, a pesar de que lle recordo que ten unha obriga por lei de facelo, pero vostede sabemos que despreza a legalidade e que tamén ignora cales son os efectos que teñen as súas políticas de recortes no ámbito da igualdade. Mire, preocúpanos moito o que foi vostede onte a facer ao Consello de Política Fiscal e a esa xuntanza coa vicepresidenta do Goberno, porque vostede, señor Núñez Feijóo, está obviando que ou se avanza no mantemento dos servizos públicos ou realmente vai haber un retroceso de anos para as políticas de igualdade, e que o que vostede está facendo é precisamente demoler as políticas de igualdade. É triste, señor Núñez Feijóo, veo acudir a Madrid simplemente para obedecer a estrategia do Partido Popular e volvernos co recado de que o que vostede lle ofrece a sociedade galega, o que lle ofrece os galegos e as galegas para este ano 2012, son máis recortes que o que vostede tamén lle ofrece as mulleres deste país. Vostede tiña outras opcións. Podía decirlle que non a política de recortes onte no Consello de Política Fiscal. Vostede onte perdeu a oportunidade de demostrar que está á altura das circunstancias nun momento tan difícil para Galiza e tan complicado para moitísimas persoas, porque mire, o problema que ten o noso país non é que non teñamos recursos para poder manter os servizos públicos. O problema é que temos un sistema de financiamento que vostede avalou que é claramente insuficiente, un sistema que avalou e que agora tampouco está disposto a que se poda modificar. E isto sí que é un aspecto clave para o futuro de Galiza e tamén para o futuro das mulleres, e vostede, señor Feijóo, está poñendo en perigo ese futuro. Mire, presume todos os días de que un bo xestor e dinos que un goberno non pode gastar o que non ten. Sin embargo, vostede intenta ocultar que en 3 anos triplicou a débeda de Galiza, que a súa solvencia está construída sobre pés de barro, porque realmente vostede o que fai para cadrar as contas públicas é triplicar a débeda, reducir o investimento productivo e deixar moitos pufos. Mire, señor Feijóo, se isto non é así, que nos cada vez xa sentimos que isto se escoita moito máis na rúa. Moitas gracias, señora Pontón, rematou o seu tempo. Alberto Austero, sino máis ben Alberto Cufero. Moitas gracias, señora Pontón.